Rexeitamento unánime o Plan de Acción e Resiliencia do sector pesqueiro proposto pola Comisión Europea, que pretende ampliar a prohibición da pesca de fondo de 87 caladoiros a 115. O mismo non só cerrarían esas 87 zonas, senón que cerrarían 115. E nós estivemos mirando que desde esas 87 hasta 115, a maior parte tócanos a Galicia na costa gallega. Están empecinados en facer desaparecer o arrastre, e xa non contan nin con os estudios económicos, nin os problemas que nos habitará non solamente a todo o país, senón a todos os pueblos mariñeiros, non? Que dependemos non solamente a pesca, senón lonjas, industria, camioneros, e toda a industria que se move no sector marindustria. O Consello Sectorial de Pesca de Ribeira reuníase esta mañá para analizar as nefastas consecuencias desta decisión para a flota galega, que suporían a práctica desaparición do arrastre. Acordaron tamén sumarse ao calendario de movilizacións promovido polo sector con protestas simultáneas en varios portos europeos o próximo martes día 9, coincidindo co Día de Europa. O que se decideu é en toda España, en parte de Europa tamén, como en Francia, en varias zonas de Europa, vamos todos a mesma hora para facer tocar as bocinas dos barcos, porque estamos todos en desacuerdo, non? Entón, a maneira que queremos facer agora esta reunión de urgencia para podernos organizar un pouco, o acto facelo na lonja, cos barcos tocando as sirenas, e a ver como nos organizamos. Polo menos podemos traerlle a este comisario que está moi equivocado, que nos está buscando a ruína, buscando a destrucción non solamente nosa daqui de España, da nosa zona, senón que de outros países tamén. Por iso todos nos unimos para este acto de repulsa, non? En paralelo á mobilización social, o proceso xudicial segue o seu curso, despois de que o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación recorrese ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea o peche dos caladoiros á pesca de fondo.